até o colegio de Doiras, o que antes de cerrar a xanta aquí da zona, pois viña facer hasta entrar a eso. A situación na que se encontra ahora o colegio, a verdade que me dá bastante pena verlo así tan abandonado, tan, non sei. O motivo polo que non está, que está abandonado, é porque non hai xente que non hai nenos que viñan ao colegio. Vai todo pasar en Román. Claro. Os centros de Donís e de Doiras actualmente xa están pechados. Te volven estar todos os alumnos aquí, pero actualmente no curso actual en torno a 50 alumnos. Chegou a ter máis de 300 alumnos en algún momento. Decir que bueno, isto é produto da despoboación progresiva da montaña. Sí, nos estudiamos aquí. Recordo que cando era nena había moitísima máis xente na miña evolución a través dos distintos cursos polo colegio. Fun notando como a cada 10 anos iba menguando, sobre todo notábase moi ben cando íbamos comer todos xuntos ao comedor, como iba menguando o número de mesas ocupadas. Que estuvera aberto viría ayer mellor aos pequenos porque é moita paliza de autobús, que igual algún ten casi unha hora de trayecto desde que vai ao colegio que chega a casa. E no San Román, aquí pues, tería igual 20 minutos ou 15. Claro, queremos é que a administración correspondente faga unha discriminación positiva cos alumnos que viven nesta zona. Isto quere decir que non teña en conta criterios numéricos a hora de manter postos de traballo, especialidades, etc., sino criterios de calidade. E repito, unha discriminación positiva para que estes alumnos en realidade teñan a mesma igualdade de oportunidade co resto dos alumnos. Xente nova, nada, cero. Que ides a facer? Agarrarvos a 4 vacas por aí e vía, outra cousa non hai. Vamos a ver, sin ser ilusos, é certo que Cervantes está nunha situación crítica, pero creo que non debemos de ver ser negativos, porque si vemos que Cervantes morre, eu creo que acaba morrendo. Entonces debemos luchar para evitar, porque non podemos ver o vaso vacío, hai que verlo medio cheo. Sobre todo tamén para sentirnos ben, porque si tú, como te vas a sentir nunha zona que está morrendo, que cada vez hai menos, que solo hai enterros, que tal, si te deixas caer nese pesimismo, eu creo que te mueres. É máis difícil xuntarse aquí, porque claro, eu son o único do pueblo. Si que te queres xuntar pois, nunha festa, nas clases de música, tamén aquí montamos un fútbol, non é por ganar nin por perder, é por pasalo ben entre todos. No Faval despois tú estás solo, pero tamén a xente maior é tamén con quem mellor se pasa. A veces polas tardes no Faval vou onde os meus veciños e empezamos a cantar cancións e pásase moi ben, xa te digo. E despois ten má libertad andar ca bici tamén, ou tocando a gaita podela tocar en todos os sitios, que sempre te han de felicitar, agradecer por tocar a gaita. Solina e eu, bueno, nos gustanos moito andar, efectivamente, entonces nos todos os domingos vamos a andar. Entonces unha das veces que íbamos a andar, dixemos, jo, pois, por que estas rutas, que nos vamos ir igual, teñamos xente ou non, nos os domingos a 10 salimos. Por que non poñemos carteles? E se ven xente, ven, e se non, vamos igual. Vivo unha orxella de Cervantes, fui socia da cooperativa encargarme facer actividades do que facíamos nas nosas casas o día a día, e dependendo da época do ano. Pois é unha incógnita sin resolver, non sabemos se foi por falta de publicidade ou que non enfocamos ben. Mantendo máis ben a cousa dos fillos, non? Eu ajudo isto que no que poido, entendes? Pero ben foi unha idea de os fillos. A zona do Sancares tamén é máis oscura, a mel do Sancares é un tema máis oscura, unha mel moi boa e, en principio, pois, do momento, eu creo que todo por a zona do Perico do Sancares ten moita salida.
pues primero dallas algo a guarda cuadras, si teño, que casi siempre teño as mínimas, e despois pues, ir ver algunha finca por aí, ou cambiálas, ou levarlles agua, que agua en poucas fincas hai que levarlles agua, ou vir outra, despois outro día pues, ou sacar porín, sembrar abono, ou fazer o mantenimiento, pues, facer algún cierre por aí, polo menos aunque sea puñelles o pastor eléctrico, ou para ir sobrevivindo, entre a horta e por aí patacas que botamos e algo de marisco de corretello que tamén cebamos cochos e tal, todo eso é para ir aguantando de momento. A juventud pues tería que saber un pouco o que quería, non? Se quere dedicar un pouco a apicultura, a ver, ou a ganadería, ou poñer algo de turismo, casas de turismo rural, que tamén sería unha cousa de socios que para a juventud que non se marchara. É que unhas poden ser complementarias das outras. A ver, se ti tens unha casa de turismo rural, tú podes ter unha casa de agroturismo, por exemplo. Podes ter unha actividade agrícola, ao mesmo tempo desenvolver unha actividade de turismo rural, pero que te impliques nela. Non podes ter unha casa de turismo rural para que che veña alguén a dormir o fin de semana para sacar un tal. Non, pois podes organizar cousas, incluso para nenos, para colexios, para excursións. Que lles ten que gustar, como todo, non? Unha cousa de que empezas, pois ten que gustar, porque se fais unha cousa que a contragusto non che vai a salir ben. Eu creo que a xente que aquí que se debería abrir, os que teñen a posibilidade de poder facer eso, visitar outras zonas, comparar e ver que hai sitios que non son tan bons como isto, e o teñen. Bueno, pero é que agora a xente que sodes nova da hora, sodes os que tedes que tamén ter iniciativas. Gústame moito máis vivir aquí, a xente, o paisaje, e sinteste máis libre, o que dicía antes, que é máis, cosa que digo, que en Lugo como que non podes berrar. E aquí sí, e aquí pois ten moita máis libertade. É verdad que temos moito patrimonio, non moi ben cuidado, porque nos tampouco o valoramos. E se nos empezamos a valorar todo este patrimonio, e a mellor forma de valorar é dalo a conocer. Entón, se tú o das a conocer, pois cada vez valoras máis, vai vir máis xente, vai haber máis cartos da administración para conservar. Entón, eso sería unha maneira de potenciar o turismo, a zona, Cervantes, unha delas. A maneira de potenciar é que veña xente, porque efectivamente un dos maiores problemas de Cervantes é que non temos xente. Antes no curso pola mañá decías, que fai falta a Cervantes? Eu estaba pensando, xente. Entón, se tú empezas a potenciar, a dar a conocer, vai vir xente que a lo mejor se queda, uns iránse e a lo mejor outros se quedan aquí, teñen fillos e crean vida e alegría e vamos, todo eso. Sería o mellor vivir en Cervantes, porque en Lugo a verdade é que é bastante máis aburrido. En Cervantes gustaría pois ir traballar si en Lugo, pero ou noutro sitio, pero ir de todos os días é así, si non é tanta molestia, pero eso sí, nos fines de semana e no Brau, si teño claro, virei aquí en Semana Santa, cando poida, virei aquí, e despois xa cando me jubile, pois sí, eso sí, que xa non teño que facer, sí que vou virei aquí, bueno, eso espero. No futuro.